Gracias a todos e a todas. Vamos a dar comezo a orde do día. O primeiro punto é a ratificación, se procede da inclusión dos asuntos na orde do día. Vale, teñen a documentación. Supoño que lero, pero vou facer un pequeno resumo. Vale. Existen unhas facturas que hai que xa se fixeron as obras, están as facturas no Concello para poder aprobalas e pagalas. Neste caso, como hai excedentes noutras partidas que non se van a gastar, porque unhas serán unhas contratacións que están pendentes tamén do convenio co Concello de Noia, que estamos avanzando nel e en conversacións con eles. E outra, pois, iso no capítulo 2, que eran as dúas contratacións de dúas educultoras para o centro de día, para poder atender eso sempre que houvese convenio. Como estamos nese punto, algunhas salen de aí, e outras de outra partida que tamén ten neste momento excedentes que non se van, xa ven aí na relación, que non se van a efectuar. Problema, datas, que e podenme decir vostedes por que non se trouxo isto antes. Bueno, porque en contabilidade se atende todo o que se vai necesitando cada día, e logo, unha vez que está todo sometido, se chega á conclusión, que a conclusión é esta. Hai aquí, porque non se gastou, ni se vai gastar hasta o 31 de decembro, e hai nestes dos sitios. Son modificacións que son de distinta área de gasto, por iso teñen que vir al pleno, e xa teñen na información tamén que les pasamos coa convocatoria. Hoxe, día 14, prevese que o anuncio poda salir entre o 15 e o 18, por iso subrayo ali as datas. Ten a publicación de uns 15 días hábiles, o sea que o 9 e o 10 estará todo o que rematado para poder traballar, o sea, para poder aprobar e pagar. Sobre o 12 ou 13 de decembro. E córrese un risco, se se retrasa, que xa tiña que haber sido os días antes, pero por motivos de saúde non pudo ser. Un accidente tonto, pero que impidía vir aquí e incluso comunicarse. Entonces, estemos o tempo bastante limitados a 31 para poder facer. Calquera outro retraso supoñería pois non poder facer nin as aprobacións e os pagos. Por todas estas razóns, expostas e polo que a alcaldía propón non meter, facer un pleno extraordinario e aprobar a urxencia. Vale. Algún comentario? Non. Votos a favor da urxencia? Isto é repeteo, verdad? O punto número 2 do día é a aprobación inicial da modificación de crédito 25/2024. E teñen aí a relación das facturas, as áreas, as baixas e as altas, as áreas e as baixas, as altas e as baixas en cada, tanto nas que se transfiere como as que reciben, non? O importe total é de 36.960,65. Ten que facer, bueno, non vamos a ler todo porque estaríamos aquí na mañá, pero vamos a ler a conclusión, vale? Despois de analizar por parte de Secretaría de Intervención o expediente, a conclusión di que a presente modificación orzamentaria non afecta nin a estabilidade orzamentaria nin ao límite de débeda. Anteriormente explícalles no tempo que lle mandou a que legislación se aplica, que a que expediente, bueno, todos os datos que non vamos a ler só porque son engordosos e están todos aquí, e se teñen
se teñen algo que preguntar que sea técnico, pois disto hai que dar contra aquí ao pleno, porque hai, a continuación pone aprobación inicial da MC 25/2024. O primeiro o que acordamos ao pleno corporativo é, primeiro, aprobar inicialmente o expediente da modificación de créditos coa modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de diferente área de gasto. Saben que se fora da mesma área de gasto se pode aprobar por resolución de alcaldía, pero ser de diferente área de gasto ten que vir a pleno. Aí teñen os gastos e as aplicacións orzamentarias de que procede, e as baixas e aplicacións de gastos. Segundo, expoñer a transferencia positiva que ven aí coincide ca transferencia negativa, e segundo, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 15 días hábiles, o que les decía ao principio pola ausencia, durante os casos os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Terceiro, se transcorrido o plazo non se presenten alegacións, pode considerarse aprobado definitivamente este acordo. Cuarto, no caso de que na execución dos proxectos de gasto existan economías, autorízase a realizar unha atención necesaria para o xuste final dos mesmos. Quinto, contra a súa aprobación en virtude do disposto no artigo 113 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, os interesados poderán interpor directamente o recurso do contencioso administrativo na forma e prazos establecidos nos artigos 25 e 43 da Lei 29 e 98 de 13 de xullo, reguladora da devandita xurisdicción. Estes son os acordos a tomar polo pleno. Non sei se teñen que facer algún tipo de acordo, son os que marca a lei que teñen que facer en este caso. Votos a favor, votos en contra. Esta vez que non fixeron como chamaron a porta e distroxe de negar. Vale, pois moitas grazas.